Seguimos a nosa viaxe buscando pistas doutro gran misterio vinculado a Galicia. De todas as reliquias que venera o cristianismo, o Graal é sen dúbida a máis buscada. O motivo é evidente. Segundo a tradición, trataríase da copa que utilizou Xesús para consagrar a última cea. Pero que é o Santo Graal? Onde se atopa na actualidade? Para entender a importancia do Graal temos que viaxar á cidade de Xerusalén. Pero non vale con pisar o chan que hoxe percorren milleiros de peregrinos. Temos que viaxar o tempo no que polas rúas que aínda quedan baixo terra puido camiñar Xesús. Porque esa viaxe pódese facer descendendo 10 metros sobre o nivel actual. E entón estaremos no ano cero de nosa era. Agora estas rúas están baixo a actual cidade. Pero noutro tempo, ocultos pola noite, os apóstolos dirixíronse á casa de San Marcos. Hoxe día é coñecido como Cenáculo e pénsase que a última cea celebrouse neste lugar. Por tanto, cando rematou, daqui saíu o Graal. Primeiro cara ao Santo Sepulcro, despois a Roma, onde mesmo os papas utilizárono para consagrar misas moi especiais. E foi precisamente ali onde Sixto II entregoulle o diácono Lorenzo, que sen dubidalo enviouno á súa terra, ao norte de Aragón, onde permaneceu ata ben entrada a Idade Media no fabuloso mosteiro de San Juan de la Peña. Durante as guerras entre cristiáns e musulmanes, a Sagrada Copa, o Santo Grial, estivo guardada en diferentes igrexas e capelas especialmente de Aragón, como San Adrián de Sasabe e despois no mosteiro de San Juan de la Peña. Finalmente, a copa foi trasladada á Catedral de Valencia, onde está hoxe en día, e onde presumen de ter guardada a verdadeira reliquia do Santo Grial. No ano 1960, un catedrático de arqueoloxía, Antonio Beltrán, chegou á conclusión de que a copa que está na Catedral de León, o Santo Cáliz da Catedral de León, en realidade é unha copa de ágata cornalina feita probablemente en un taller de Palestina entre o século I a.C. e o século I despois de Cristo. Estes datos indican que quizáis a copa, o cáliz da Catedral de León foi a empregada por Xesucristo na última cea. Tamén é certo que nos últimos anos apareceron unha serie de documentos que apuntan a que esa copa empregada por Xesús na última cea, a coñecida como o cáliz de Doña Urraca. É un cáliz, unha copa, que está na Real Colexiata de San Isidoro, en León, moi preto da nosa terra. Bueno, incluso hai algúns crentes que están convencidos de que en realidade esa copa non é a que está en León, senón que seguiu o seu periplo e chegou a Galicia e o Grial é a Santa Copa do Cebreiro. Os peregrinos que se dirixen a Santiago de Compostela, cando entran en Galicia, atravesan un pequeno caserío con construccións que se levantan como fai 2000 anos. O Cebreiro. É case obrigado facer unha parada na hospedería situada xunto á igrexa, fundada polos reis católicos, e visitar a igrexa para admirar as reliquias dun milagre que sucedeu hai máis de 700 anos e que podería dar unha volta á procura do Santo Graal. Nesta igrexa que teño a miñas costas aconteceu un milagre do Cebreiro, un milagre no que se converteu a hostia en carne e o vino en sangue. E consérvanse as reliquias, por parte das reliquias de aquel acontecemento. Por unha banda está o cáliz, e por outra unos anaquiños da hostia que están guardados nun relicario de prata con forma de hostia consagrada. Pois ben, esta imaxe da copa e da hostia inspiraron o escudo de Galicia, que ten un cáliz tamén no centro e tamén o que sería o relicario coa hostia consagrada. Ademais, o resto do escudo de Galicia ten unhas cruces que representan as antigas provincias de Galicia, é dicir, Mondoñedo, Lugo, Ourense, A Coruña, Betanzos, Tui e Santiago.
No ano 1300, un cru inverno arrasou as terras do Cebreiro. Certo día, as inclemencias do tempo eran especialmente duras na serra, e un cura de Aurillac que rexentaba por aquel entón a igrexa estaba a oficiar misa moi de madrugada, como era o seu costume. Ninguén acudira á cita aquela mañá intempestiva, e o frade comezara o oficio. E entón... Un día de inverno, destos de tempestade, aquí a neve é moi frecuente, e moita neve ademais. Pois un monxe en aquel momento, estamos falando do século XIV, a comenzos do XIV, comezou a celebración da Santa Eucaristía e non había xente, ningún fiei viña a misa. En un momento notou que andaban na porta, que alguén viña a esta misa. El pensou que como veu que era un señor ademais de aquí bastante preto, a 3 kilómetros dun pobo moi pequeno que se chama Barxa Maior. Era moi devoto da Eucaristía e non quería faltar a Eucaristía. Entón o monxe pensou que para que arriscar a vida para ver solamente un pouco de pan e un pouco de viño. E no momento da consagración, el mesmo veu que a forma aparecía como carne e o viño, pois como sangue, fervía o viño, incluso saltou o viño e manchou o corporal. En iso, pois, é o principal dato que temos deste milagre. Pero, sen dúbida, unha das preguntas máis interesantes que podemos facernos é que relación hai entre o Santo Cáliz do Cebreiro e o Grial, a copa que empregou Xesucristo na última cea. Según a tradición, en esta igrexa están enterrados eses dous persoaxes do milagre, o monxe e máis o campesino que subiu hasta aquí. Donde están estos arcos, aquí están, según esa tradición, enterrados, non sabemos cal é un e cal é o outro. É unha tradición falar do Santo Grial en Galicia, é referido aquí ao Cebreiro. O Santo Grial, en realidad, é o que usou esa copa, ese cáliz que usou Xesús na última cea. Este de aquí é do século XII. O Santo Grial ten ese sentido de que representa un misterio eucarístico, un misterio de amor, e que se expresa en ese cáliz que forma parte dos símbolos máis significativos de Galicia, como é a súa bandeira, o seu escudo, onde está representado o Santo Grial de Galicia do Cebreiro. Dentro da literatura, o Santo Graal aparece no século XII no libro de cabalería Perceval do escritor francés Chetrén de Troyes, que o representará como unha especie de caldeiro máxico, pero finou antes de terminar a súa obra, e pouco despois outro escritor, Robert de Boron, rematou a historia do Graal e deu un paso máis. No seu texto, o Graal, xa como copa, emprenderá unha longa viaxe cun contido moi especial, o sangue de Cristo, cuxo custodio é Xosé de Arimatea. Esa viaxe terminaría, segundo Borón, nas Illas Británicas. Así pois, de súpeto, Xesucristo, o Graal e Xosé de Arimatea mesturábanse, nin máis nin menos que co rei Arturo. Pero hai unha lenda galega que sitúa un dos cabaleiros da Táboa Redonda en Galicia. Unha lenda tradicional galega relatada por Leandro Carré Alvarellos sitúa o cabaleiro Galaz, un dos cabaleiros do ciclo artúrico, buscando o Santo Grial en Galicia. E di esta lenda que, tras 9 días percorrendo todo o territorio galego,
chegou ao Cebreiro un Venres Santo e viu o milagre e púxose de xeonllos diante desta reliquia. Os reis católicos eran moi devotos do milagre do Grial e doaron o relicario onde se atopan hoxe en día as reliquias. Propuxeron ou difundiron moito este milagre entre os seus dominios. É por iso que aínda consérvase estas reliquias aquí no Cebreiro e que, ademais, hoxe en día, incluso hoxe en día, a xente considera que estas reliquias teñen incluso poderes beneficiosos, como por ser para sanar enfermedades ou para curar doenzas. A igrexa tamén alberga unha imaxe de Santa María Real, unha talla románica da Virxe con neno en brazos que na época do milagro atopábase presidindo o altar. Di a tradición que miraba de fronte, como adoita ser habitual nas tallas románicas, pero aconteceu algo. Bueno, hai un feito significativo no momento no que se está levando a cabo o milagro, que é que nese intre, pois, a Virxe inclinou a súa cabeza para mirar, digamos, como se levaba a cabo, pois, o Santo Milagre, non? Sobre esta talla hai hipótesis que nos dicen que a Virxe que está actualmente no Cebreiro non é a mesma de antaño. Non obstante, hai que ter en conta que sobre esta Virxen houve moitas restauracións mal feitas, según xa nos indica moi ben o gran investigador Elías Baliño San Pedro. Este investigador, eu estou totalmente de acordo con el, dinos que precisamente as restauracións erróneas que se fixeron sobre esta Virxen é o que motiva que, indudablemente, o cambio se vaya notando, non? Os reis católicos eran moi devotos deste milagre e visitaron o santuario do Cebreiro en setembro de 1486. Xusto nese momento houbo outro milagre. Cando os reis católicos fan o camiño de Santiago, aproximadamente no ano 1486, paran no Cebreiro e ali os monxes benedictinos comentanlle como foi este portento. Entón os reis católicos, vendo como este milagro, os elementos deste milagro consérvanse en mal estado, entonces aportan, doan un relicario para que a partir dese momento ditos elementos que se conserven nun estado idóneo. Non obstante, vendo a precariedade con que estaba o Cebreiro naqueles intres, deciden posteriormente levar o relicario cos restos do milagre para Castela. Sen embargo, cando chegan á localidade de Pereje, onde hai un hospital dependente do Cebreiro, a tradición dice que os cabalos deciden non continuar. Non hai dúbida de que se trata dun lugar que emana poder, enerxía, espiritualidade. Non é casual que historias así se produzan en sitios como este. Por iso, o 9 de setembro, os devotos realizan promesas e ritos de agradecemento durante a romería do Cebreiro, que é unha das máis importantes de Galicia. En canto ás ofrendas, hoxe en día podemos distinguir preferentemente dúas. A principal é a da esmola en metálico, indudablemente a máis generalista, pero hai outra que empeza a ter moita vixencia na maioría dos santuarios, que é a dos velós, é dicir, cirios pequenos que se poñen accesos a carón da Virxe. Podemos dicir que concretamente este ano dicíase que o santuario mercou 300 caixas e cada unha delas contén 20 cirios.
Non sei se se venderon todos ou non, pero vamos, é para que haxa unha idea aproximada de a importancia desta ofrenda. Antano, hai anos, había outras dúas ofrendas moi características. Unha que era a de que os devotos adoitaban levar pequenos saquiños de cereal. O símbolo desta ofrenda era indicativo porque ben podía ser debido a que a persoa do medio rural tivera colleita boa ou ben para posibilitar que a entidade sacra lle dera o beneficio de ter unha colleita boa para o seguinte ano. Había tamén outra ofrenda que era a dos corpos de cera. Corpos de cera que podían ser figuras humanas enteiras ou ben partes de corpos, brazos, pernas, etcétera, etcétera. Cando aportaba o devoto esta ofrenda? Normalmente, cando o devoto obtiña a petición que suplicaba a entidade sacra. Ben, cando os devotos se entregaban estas partes de cera, representativas de corpos humanos ou parte deses corpos, era indicativo de que a parte que entregaban representaba, digamos, o elemento enfermo que curara. Está a reliquia máis buscada do cristianismo no Cebreiro? Temos argumentos para pensar que pode estar aquí, allea a toda a pompa mediática que adoita acompañar a outras copas como a de Valencia ou León? É real todo o que ten que ver co Graal ou se trata apenas dunha lenda? Eu penso que o Santo Grial de Cebreiro, máis que ser a verdadeira copa que utilizou Jesús na última cea, o que fai, que así relatan as crónicas históricas e as lendas, é que se trata dunha copa ou dun feitos que reproducen, digamos, as características ou as propiedades do verdadeiro Santo Grial. En ningún momento se pensou que este era o verdadeiro Grial, senón que o milagre atribúe as súas propiedades, as súas características a esta copa do século XII. Este santuario é moi significativo en esta terra e depois tamén é moi coñecido no mundo dos peregrinos, porque as súas guías sempre fan referencia a este sitio. E falan do Santo Milagre, igual que da imaxe da Virxen, que tamén teñe moita devoción, que é unha talla do século XII, e que din tamén, según a tradición, que esta imaxe, cando foi do milagre, ela quedou así como asentindo ese milagre e quedou un pouco inclinada. O Santo Milagre, igual que a Virxe, teñen moitos devotos, moitísimos. Estes días celebramos a festa, o día 8 e o día 9. Primeiro é a Virxe, o día 8, e o 9 é o Santo Milagre. E isto foi unha invasión de xente, de todas partes, que buscan aquí, pois a fe traeos hasta aquí. Esa confianza de que Deus está presente. E en esa Eucaristía, en este Santo Milagre, todavía hoxe a xente pide por a súa saúde, pide traballo, pide polas súas familias, pide paz, pide ben. E moitos deles constatan que iso faise realidade nas súas vidas. E depois venen a dar as gracias, a agradecer todo eso que piden, tanto o Santo Milagre como a Virxe. É admirable, desde logo, como xente moi sinxela, a veces xente pobre,
ten ese corazón amplio, grande, esa confianza total en que Deus é unha realidade que se fai presente e casi visible nas súas peticións, na súa oración, na súa vida. Todos os milagros eucarísticos, incluído, por suposto, o milagro do cebreiro, milagros que comezaron xa no século IV despois de Cristo, igualmente era unha defensa inicialmente da ortodoxia cristiana contra as herexías, cátaros, albigenses, maniqueos, etc. A partir da Reforma Protestante, a defensa foi da ortodoxia católica, chegando mesmo ata o século XXI, onde ainda sigue habendo milagros eucarísticos, casos, por exemplo, os últimos milagros acaecidos en Polonia, México e na India. Sen dúbida, o grial do cebreiro é un deses obxetos de poder, un deses obxetos que exerce unha enorme influencia sobre historiadores, sobre investigadores, sobre intelectuais, incluso sobre simples curiosos, porque a auténtica forza do grial do cebreiro, a auténtica forza do santo cálido cebreiro que contén en sí mesmo a forza do mito, ese mito que xa forma parte do inconsciente colectivo de Galicia, que xa forma parte dese patrimonio inmaterial de todos os galegos. De feito, hai investigadores, historiadores, que pensan, entre eles, un antigo crego do cebreiro, Elías Baliño, como digo, estes investigadores pensan que o milagre do cebreiro inspirou o Parsifal, que é unha das composicións máis importantes dun dos grandes compositores de todos os tempos, de Wagner. Desde este punto de vista, o Parsifal sería toda Galicia. Ese santuario no cumio dunha montaña sería pois este santuario do cebreiro, e o grial sería o santo cáliz do cebreiro.